Bos días, vamos dar comezo a esta sesión extraordinaria do 22 de outubro de 2019 do Pleno do Concello de Allariz, ainda que, como os explicou na Comisión de Facenda, con carácter ordinario, e que, ademais de ser obrigatoria antes do día 23 a convocatoria deste pleno para a elección de mesas, tamén sustituirá o pleno ordinario do mes de outubro. Iniciamos entonces os puntos, co punto número 1, actas, aprobacións e procede do borrador de acta da sesión anterior celebrada o 27 de decembro. Alguna cuestión con respecto a acta, Partido Popular? Apróbase por unanimidade, entonces, a acta da sesión do día 27 de setembro de 2019. No segundo punto, informar que dan en Secretaría resolucións adoptadas pola Alcaldía dende a última sesión. Terceiro punto, eleccións xerais do 10 de novembro de 2019. Como xa se estaba avanzando, e para que conste tamén en acta, en estas eleccións se van a producir unhos cambios que teñen que ver con novas mesas electorais, con unha nova mesa electoral que vai haber, ou ser algunha das mesas que tiñamos de un número de electores tan elevado que ao final acaba producindo retrasos importantes e colas importantes á hora da votación, e, por lo tanto, teremos esa mesa a máis. E ao mesmo tempo hai outra incidencia que ten que ver coa mesa de torneiros, que ao baixar dos 200 electores, quedarse en 197 electores por parte de Estadística, comunicásemos que non é posible manter unha mesa con menos de 200 electores e, por lo tanto, que pasemos a suprimilo ou facer os cambios necesarios para que poda haber para que poda continuar esa mesa. Eso que fai é que, tuveramos que dentro do mismo distrito decidir que pobo votaba ahora en torneiros para que se pudera manter esa mesa de torneiros. Finalmente, despois de ver os diferentes povos que podían estar dentro dese distrito para votar en esa mesa e que fora o menos perxudicial para o conxunto, decidiuse que fose a mesa de Queiroás Pequeno, consenso con Estadística, porque ten que ser dentro do mesmo distrito, non por cercanía, sino por distrito. E, por tanto, ten que ser Outeiro do Raca ou Queiroás Pequeno. Nos parecía que era menos perxudicial para todos, en vez de desplazar a todo Outeiro do Raca, desplazar os 4 electores de Queiroás Pequeno, e que, por tanto, que se mantiveran a mesa de torneiros. E, por tanto, para estas eleccións seguirá habendo mesa en torneiros. Para as seguintes eleccións, hai tanto a mesa de torneiros como a mesa da Miadoso, están en unha situación similar. A tamén ya do Basante está un pouco máis arroxado, e, por tanto, tamén tenemos que ver que decisión se toma ao respecto desas mesas para as seguintes, pero isto xa será para os seguintes comicios. E, por tanto, iso que nos permitiu foi, con Estadística, conseguir que se mantiveran para estas eleccións, alo menos, as mesas tal e como as tiñamos configuradas hasta ahora, salvo ese cambio, como decía, que o de Queiroás Pequeno, e que o garantiza os 200 electores. A razón legal é que cada mesa debe ter como mínimo 200 electores. 200 electores. Si cae dos 200, inevitablemente desaparece esa mesa. Eso é o que nos comunicou Estadística, porque o mínimo dos electores legal está na propia lei orgánica. De maneira que, como ben explicou a alcaldesa, ou desaparecía a mesa completa, ou se facían as modificacións sin alterar os distritos e as seccións. Ese é o motivo. E queda, que se sepa, que queda agora a Miadoso con 201, é dicir, eso significa que está nun risco moi elevado de cara ás vindeiras eleccións, que xa serán para o ano que ven, e San Miguel de Torneiros tamén con 200 ahora mesmo supera, antes estaba con 197, supera polos 4 electores que se suman agora os 201, pero sigue estando co risco de desaparición. San Miguel de Torneiros tamén con 201? 201 e 197, despois do paso de Queiroás Pequeno a Torneiros, lógicamente quedan 201, pero seguimos sendo un elector. Antes destos cambios fixéramos unha petición a Estadística para que hubiera unha dispensa que se nos mantuvera con 197, pero foron moi taxantes en eso, e que todo o que vais de 200 non se admitía baixo ningún concepto,
que se mantiveran ese, por lo tanto, bueno, pues eso facían esos cambios, ou se non era necesario facelo así. É verdad que nos inicialmente barallábamos outras posibilidades, pero é verdad que ao ser distritos diferentes, como o caso de Nanín, por exemplo, que por cercanía pues queda mellor, pero ser distritos diferentes pues alteraban eso e non era permitido por parte de estadística, non se permitiu por parte de estadística que hubiera ningún distritos e, por lo tanto, bueno, pues o mismo distrito podía ser, bueno, pues Outeiro, podía ser Quiro Arlando, podía ser San Vitorio. Lóxicamente, o máis prexudicial era aquel lugar de todo o distrito que tivera, aquel núcleo que tuvera menos habitantes, pero sí os suficientes como para poder subir a los 200 electores. Qual é a composición do distrito a que pertenece San Miguel de Torneiros? San Miguel de Torneiros é a mesa de Torneiros, a mesa da Miadoso, pero que non ten comunicación, é o mismo que sucede con outros que non ten comunicación directa por ali, que ten que vir a Allariz, que é unha comunicación radial a que temos aquí, e, por lo tanto, ainda que en línea recta hai lugares que están máis cerca, en kilometraxe, o ter que ser unha comunicación radial, non era así e implicaba a un maior número de electores tamén, pero a mesa de Torneiros, a mesa de Torneiros, a mesa da Miadoso e a mesa de Quiroas. As outras xa pertenecen a distritos diferentes e, por lo tanto, claro, pues, era imposible xa que houbera ninguna alteración con respecto aos núcleos que están en outros distritos e en esos distritos era o menos perjudicial de todo. Visto que nos podemos encontrar ese problema entonces de aquí a pouco tempo, non sei se hai alguna posibilidade ou de quen depende o nombramiento o reparto deses distritos, se directamente é o INE que os asigna, ou nós podemos facer algunha enmenda e petición para reorganizar os distritos e non ter ese problema na mesa, é dicir, deberíamos ser proactivos. Conxuntamente, as dúas administracións. Despois do xa con estadística falamos desa cuestión da posibilidade de ordenar, e é verdad que hai unha tradición importante na xente para ir a votar ás mesas que corresponden e que se teñen correspondido fundamentalmente por a comunicación natural que se presenten dado nas diferentes parroquias, non? E iso, bueno, pues vai a supor algunha alteración, pero sí que estamos falando con estadística. Legalmente corresponde a proposta ao Concello e a aprobación definitiva á estadística, a Oficina do Censo Electoral. Pois nos gustaría, se se pode, que estudiemos participar nesa proposta, porque o razonable absolutamente sería meter Nanín para ese distrito, precisamente por cercanía e menos trastornos seguramente para a poboación, entendendo de non querer meter as que non queren, que xa falamos, pero que non queren. Pero, bueno, a unha vez, se vamos a poder facer unha proposta de cambio de distritos, é dicir, pensar unha reorganización que sea o máis cómoda posible para a xente, non pensando exactamente no distrito, sino no desplazamento tamén, e se de nos depende tamén facer a proposta como Concello, creo que o máis acaecido sería que estudiáramos poder facelo para non atoparnos dentro de un ano co mesmo problema ou senón en breve período de tempo. Sí, neste caso, Estadística sí comentou que a vista de que estaba moi próxima ou que había a posibilidade de que houbera as eleccións que hai agora o 10 de novembro, sí nos comentou que unha modificación máis profunda que afectara as seccións e os distritos debía facerse con bastante máis tempo para que, por parte do Concello, poidera haber a posibilidade de comentalo cas asociacións, cos veciños, porque suprimir unha mesa supón trasladar todos os votantes desa sección, desa mesa, a outra, por exemplo, hacia aquí a Allariz. E iso, pois, requiere moita información e explicación. Pero xa non estamos falando de suprimir, sino de mantelas, por exemplo, pasando os veciños de Nanín, facendo estes cambios de distrito. Sí, o que digo é que esta primeira, a que tiñamos de diante, que era unha supresión, si nos decían, cando o Concello reaccionou explicando que non se podía, decir, cambiar todos os núcleos para que foran a votar a outra mesa, indicousenos que eso que era posible facelo, unha modificación, un estudio máis a fondo dos distritos e das seccións, que había que facelo con algo máis de tempo, non con un proceso electoral ás portas. A de Meire, cantos electores ten? Meire estaba con 250 por aí, Meire, 300. Non, son fundamentalmente as que estábamos comentando agora. Torneiros, despois a Miadoso, que é a que estaba aí tamén ao límite,
E despois a seguinte Santa Mariña de Augas Santas, que é a que menstruación, despois sí que está a Meire. Bueno, Santa Mariña está con 257, está caindo moi rapidamente. Sí. Vale, despois do que ten que ver co outro cambio que comentaba, as mesas de Allariz, iso significa que as mesas de Allariz, pois a maior queda con 658 electores, estas que se dividen, e que por tanto pasa a haber estas tres mesas, a 604, 630 e 658 electores, por tanto lonxe dos 960 e pico, se non recordo mal, electores que estuvemos hasta ahora, e por lo tanto, bueno, pues que creaban esas dificultades a hora de acceder a votar ali. Bueno, pues Está moi incluído o número de electores por meses. Bueno, con estas aclaracións podemos proceder ao sorteo tamén. Nos unha copia disto despois, se queredes. Sí. Que é o número de electores por mes. Pasas mesas que... Despois, esta Sí, despois dou unha copia. Son as mesas só. Esta é o que decíamos antes que me pedía. É o número de electores por mes. Facemos un orden, non? Son dúas, unha para... Eu facemos un Sí, orden. sí. No, son dúas follas. Son dúas follas. Ah, no. No. É unha folla, ou É dúas. unha folla. Sí, sobre un. Sí, unha cada un. É a mesma. Sí, sí. Está como despois unha orden. Sí. Imprimimos unha de cada mesa, non? 4. Para a alcaldesa, para os grupos de paz. Empezamos por a unha. Sí. Bueno, pois a mesa 1A, presidente Odilo Espiñeira Figueiredo, o primeiro vocal Miguel Ángel Fernández Álvarez, de segundo vocal Andrea Blasco Casero. Un B, tamén no IES, presidenta Diana Paz Guardo, primeiro vocal Óscar Simón Quintas, segundo vocal Ana Pérez Cardoso. Santa Mariña de Augas Santas, presidente Pablo Lorenzo Manzano, primeira vocal Cristina Conde Christensen, segundo vocal José Elías González Cid. Meire, presidenta María Azucena García Martín, primeiro vocal Roy Iglesias Corrales, segundo vocal Aarón González Piadero. Grupo Escolar Padre Feixó, la radio, presidenta Eva Gallego Puga. Primeiro vocal Carlos da Aira Fernández. Segundo vocal María Beatriz Babarro González. Un 3A, IES, presidente
Fidal Benito Guijarro. Primeiro vocal, José Manuel Álvarez Díaz. Segunda vocal, Andrea Blanco Cid. Un 3B, presidente José Antonio Fidalgo Lamas. Este non pode. Primeiro vocal, Marta Montes López. Segundo vocal, Manuela Fernández Feijó. Un 3C, e es tamén Ángel Simón Cabido, presidente. Alberto Quintana Conde, primeiro vocal. Irene Seara Oro, segunda vocal. Este hace a mesa de ellos. Queiroas da Igrexa, presidenta Laura Vila Camba. Primeiro vocal, Juan Carlos Piñeiro González. Segundo vocal, María Isabel Álvarez Rodríguez. Torneiros, José Miguel Fernández, presidente. María Eugenia Fernández Montes, primeira vocal. Óscar Cuello Pérez, segundo vocal. Amiadoso, presidenta María de Besa Domínguez. Elena Alonso Santana, primeiro vocal. Verónica Suárez Ferreiro, segunda vocal. ¿Tienes un número de lectores? Sí. Elegidos a titulares e suplentes para as mesas electorais das eleccións xerais de 20 de novembro. Punto número 4. Medidas de apoio financiero ás entidades locais aprobadas por acordo da Comisión Delegada do Goberno para Asuntos Económicos do 14 de marzo de 2019. Solicitude de adhesión, si procede. Bueno, en realidade, si procede, por obrigación legal, entonces, bueno, o que procedemos ahora é a dar contas da aprobación destas medidas de apoio financieros por parte da Comisión Delegada do Goberno para Asuntos Económicos, que o que supón para o Concello de Allariz é a medida número 3, a adhesión a esta medida número 3 da agrupación nunha operación de todos os préstamos formalizados, modificando as condicións financieras nos términos recollidos no acordo e que se especifica máis adiante. Está valendo literalmente o encabezado desta medida número 3. No que ten que ver, bueno, pues, co Concello de Allariz, que efectivamente está encuadrado dentro desta medida número 3, en todo caso, o que se nos solicita é o acordo de adhesión por parte do órgano competente, en este caso do Pleno do Concello, pero informándonos xa de que estamos ante unha medida de carácter obligatorio que se aplicará de oficio e que, polo tanto, bueno, pues non há lugar, en este caso, a decisión se adhesión ou non, pero, como decía, de obrigado cumprimento. No que ten que ver co Concello de Allariz, os cambios
non van a ser no que ten que ver cos intereses, sino no que vai a ter que ver coa carencia de amortización do capital durante un ano máis, no que ten que ver, como decía, co Concello de Allariz. O Concello ten dúas operacións de préstamo en vigor que están formalizadas con CaixaBank e co Banco Santander. Estas operacións pasarán a integrarse nunha única operación a través do ICO, a través do Instituto de Crédito Local, e que, por lo tanto, pasarán a ser unha única operación, como decía, e é que o que ten que ver co Concello de Allariz na medida na que estamos ubicados directamente xa por parte do Ministerio, por parte desta comisión delegada, e non é opcional para o Concello a adhesión a unha ou outra medida das que se publican no acordo que foi, como decía, aprobado por a comisión delegada. O día 18 foi comunicado, ya que inicialmente non era así, foi comunicado unha ampliación do plazo hasta o día 28 de outubro de 2019 ás 2 do mediodía para enviar os acordos. De todas formas, nos xa tíamos convocado para estes asuntos o pleno e xa estaba a comisión celebrada con anterioridade a que se dera este novo plazo e esta nova prórroga, e, por tanto, estas comunicacións que están chegando do Ministerio non están alterando tampouco ninguna das medidas nin dos acordos que teñen que ver co Concello de Allariz. Como decía, estamos na medida número 3. Por tanto, o que vamos a propor por parte do Grupo de Goberno é aprobar a formalización desta operación que resulte da agrupación dos dous préstamos, das dúas operacións que temos formalizadas con cargo ao Fondo de Financiación a entidades locais, tanto, como decía antes, con CaixaBank como co Banco Santander, e que pasará entonces as condicións que calcule o ICO, aplicando as que están fixadas no acordo, como decía, de apoio ás entidades locais por parte da Comisión para Asuntos Económicos. E, por tanto, solicitamos por parte do Pleno do Concello a adhesión para poder enviar ao Ministerio a adhesión do Concello de Allariz a esta medida número 3 por parte do Grupo Popular. Por a nosa banda, vamos a apoiar, porque é unha medida que por imperativo legal, ainda que vostede non utilizou esa expresión, temos que adherirnos a... Obligado cumprimento. Exactamente. De obligado cumprimento temos que adherirnos a este mandato. Simplemente unha reflexión de todo o que levamos respecto á débeda que temos no Concello dito durante moitos anos. É certo que non vai a cambiar sustancialmente o que sean as cuotas de pago no Concello, pero quizá non sea unha medida acaecida para concellos que están na situación que está o noso, porque o feito de aumentarnos o período de carencia, o único que para nós significa é que se ralentiza digamos, o pago do que realmente debemos, é dicir, seguimos debendo exactamente hoxe o mismo que fai 4 anos e 3 anos que se pediron estes préstamos, porque todavía non comenzamos a pagar capital, é dicir, simplemente demorar as obrigas que temos e que antes ou despois temos que facer frente, e nada máis por a nosa parte. Por parte do Partido Socialista. Bos días a todas e a todos. Por a nosa banda, pouco que engadir a esta medida que nos parece que, como parece, nos permite desafogar pagos. Manifestamos tamén certa preocupación pola débeda acumulada e, como ven sendo habitual neste grupo municipal, a nosa postura vai ser a abstención. Solo unha aclaración. Isto non supón ningún beneficio para o Concello no que ten que ver con intereses. Quer dicir que vamos a seguir pagando exactamente o mismo. Quer dicir, o importe total do capital sigue sendo o mesmo, e, por tanto, aí non hai ninguna variación. A única variación ten que ver coa carencia. Quer dicir, dese ano máis, en lugar do 2021 para o 2022, en realidad, nos agradeceríamos que as medidas de apoio ás entidades locais, en lugar destas, foran unha financiación máis xusta, e máis axetada para as administracións locais, pero, estas son as que son, e, como decía, son de obligado cumprimento, e, por lo tanto, o único que temos que facer é adherirnos a isto, que, como decía antes, é a medida número 3, e, por lo tanto, ni siquiera hai a opción de escoller a que medidas ou non pode ascribirse cada concello, senón que ven dado así por parte da comisión delegada, como decía. Por lo tanto, vamos a proceder á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións.
Aprobase cos votos a favor do Grupo Municipal de Nogueira, do Partido Popular e ca abstención do Partido Socialista. Punto número 5, se parece a todos os grupos, o punto número 5, número 6 e número 7 é a mesma explicación para todos e, por tanto, procedemos a votarlos de forma separada, pero a dar a explicación conjunta porque estamos falando do mesmo asunto. Non? O Concello de Allariz ten solicitado ao IDAE 3 proxectos de aforro enerxético que teñen que ver como co aforro enerxético en diferentes suministros do Concello, que paso a detallar e que son Camillo de Santa Mariña, Barraca, Santán, Fuxón, Rua del Piñeiro e Orraca, tamén Emilia Pardo Bazán, Camiño dos Caños, Camillo Bello de Roiriz, Pombal, Emilia Pardo Bazán 2, Oficina de Turismo Roimelo, e tamén Nanín, Rúa do Seixo, Rúa Rosalía de Castro, Travesía Alfredonán, Avenida de Ceranova, Rúa Godalla e Praza Modesto Seara. Algún dos nomes ten que ver non exactamente, como en algúns casos que aparecía número 2, sino co nome do suministro que a entidade, en este caso suministradora de enerxía eléctrica, ten nomeado a esos suministros e que teñen que ver con suministros que teñen un elevado consumo e que, por lo tanto, o Concello, a hora de solicitar estas subvencións, que teñen un importe de 139.526, 114.687 e 118.436 euros, e que, como decía, están solicitados ante o IDAE con ese criterio de suministros que teñen un maior consumo, un número maior de kilovatios consumidos e, por tanto, un coste maior para o Concello. Solicitou acollerse a estas medidas, este plan de axuda para proxectos, en este caso, de aforro enerxético. Mandámoslo, como en tantos outros casos, con un acordo da Xunta Local de Goberno, e se nos pide agora por parte do IDAE que procedamos a traelos a este pleno e que, por lo tanto, que se pase por este órgano, por o pleno do Concello, a aprobación destas actuacións e a solicitude destas subvencións, que están condicionadas, a pesar de ter que detallar sempre a aportación do Concello a estas subvencións, que están condicionadas na súa execución a que se conceda esta axuda por parte, lóxicamente, do IDAE, non? Se non teríamos que ir con outra previsión no que ten que ver coas inversións e, por tanto, tal como figura na documentación aquí e que aparece detallado, xa que se detalla precisamente eso, que queda condicionada a obtención desta cofinanciación FEDER para levála a cabo. Por tanto, por ratificar estas axudas que ten solicitadas o Concello. Por parte do Partido Popular? Por a nosa parte non podemos máis que alegrarnos de que por fin se empece a traballar nos programas de aforro enerxético e se tome esta medida xa de empezar con elo e solicitar estas subvencións por parte do Concello de Allariz. Estamos satisfeitos de que así sea. Foron moitas as mocións e diversas intervencións nese sentido que nos levamos defendido nos últimos anos. Insuficiente porque a satisfacción é cando chegue a todo o término municipal, esa será a satisfacción, imagino que para todos os grupos políticos que aquí estamos representados, pero, bueno, de entrada, pois, nos alegramos e apoiamos a ratificación deste acordo. Por parte do Partido Socialista? Si, unha cuestión, interesaría saber cal é o criterio para escoller estas zonas e non outras. Consumo, que estaba comentando. O elevado consumo. Vamos por parte da Concellería delegada, neste caso, por a Concelleira Elena e por parte dos servicios técnicos, que fizeron unha selección dos suministros que teñen un maior consumo e, por tanto, son máis gravosos para o Concello, para iniciar por aí este tipo de intervencións. De todas maneras, sí que igual é interesante que se nos pasase unha relación de estos núcleos, eses consumos, para nos ter un poquinho tamén manter a información, ou para sucesivas ocasións que volvamos a traer a pleno estes programas, pois esa mesma información que vostede nos detalla ahora, que podamos... Perfectamente, sí. Hai unha memoria de todas e cada unha desas actuacións, sí, na memoria se pode consultar e se pode ver. Aparecen detallados precisamente esos consumos, pois agradecemos que nos pasa. Pois o elevado consumo que teñen. Procedemos entonces a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos grupos. O punto número 5, do por feito que 6 e 7 vamos a votar no mesmo sentido e, por tanto, por unanimidade. Apróbase o punto número 5, o número 6 e o número 7.
Punto número 8, cadro de tarifas de auga 2020. Bueno, pois é preceptivo para que poda facerse a súa publicación a efectos de entrar en vigor as tarifas do Servicio Municipal de Augas para o ano 2020, que teñen que ver ca subida do IPC do 0,3%, que é un IPC anual calculado e que figura no expediente. Iso significa que no que ten que ver cas tarifas do Servicio de Abastecemento da Auga, a cuota fixa mensual pasará de 5,169 euros a 5,185 euros, o sea, un 0,016% de subida. O consumo máis habitual, que de 0 a 10 metros cúbicos ao mes, de 0,373 a 0,364, o sea, unha milésima. Nos abonados por gravidade, que o consumo de 0 a 2 metros cúbicos é gratuito, é cero, lóxicamente non ten unha variación, e de 3 a 10 metros cúbicos de 0,355 a 0,356, o sea, unha milésima. E de 11 a 30 metros cúbicos, 2 milésimas. No que ten que ver cos abonados industriais, pasaría de 6,894 a 6,915, no que ten que ver co consumo, pasaría de 0,786 a 0,788, 2 milésimas. Casi vou a dar conta tamén das tarifas de saneamento e despois procedemos a botalas por separado. No que ten que ver cos abonados convertido na edad, a cuota fixa mensual, que está en 3,471, pasaría a 3,481, unha centésima de subida, e no que ten que ver eso, pois de 0 a 10 metros cúbicos de vertido, de 0,073 quedaríase en 0,073, porque o pasar de milésimas, estaríamos falando xa de 0,0002, non se aplica, por tanto, a pasar da milésima esa subida. No que ten que ver cos vertidos de gran volumen, pois pasaría de 3,471 a 3,481, e no consumo de 0 a 10 de 0,073, quedaría en 0,063 por a mesma circunstancia que dixen antes, de que o pasar de milésimas xa non se aplica. Por lo tanto, estamos falando dunha subida, como dicía, do 0,3, que é o IPC anual, e que arroxa eso, milésimas, o que ten que ver, no maior dos casos, 2 milésimas de subida. Por tanto, se anuncio por parte do Grupo Municipal do BNG, vamos a dar a aprobación e o visto B a este novo cuadro de tarifas do Servicio Municipal de Augas. Por parte dos grupos, Por a nosa parte, a nosa posición é absolutamente en contra, e por as mesmas razóns que levamos defendido fai moitos anos. Podemos explicar de que se trata de milésimas, pero mire, ao final esas milésimas acumuladas ao longo dos anos de subidas tras subidas a todos os veciños de Allariz se converten en cartos importantes. Neste caso, non temos máis que decir, o noso sentir ben o coñece, de non poder baixalas, que se conxelaran as tasas, é algo que pedimos reiteradamente ano tras ano, e vista das dificultades que moitas veces a xente da nosa vila, do noso concello, de todo o noso concello, non só da nosa vila, ten e as queixas que ten respecto aos tributos e as tasas municipais, vendo como nosos povos están perdendo poboación, e hoxe mesmo é unha mostra de elo, cando temos 2 mesas en risco de desaparición, a veces o mellor temos que facer unha reflexión e pensar se quizá as persoas que viven nos povos teñen a calidade de servicios e atención en consonancia cos impostos, tributos e tasas que pagan, porque moitas veces penalizamos a xente do medio rural e non a penalizamos expresamente, pero sí de maneira indirecta, cando non teñen os mesmos servicios, non teñen a mesma calidade de servicios, os teñen, pero non teñen a mesma calidade de servicios que as persoas que viven na vila e pagan exactamente igual os mesmos tributos ou máis en algúns casos e as mesmas tasas, co cual eu creo que isto merece unha reflexión e creo que chegará un momento que en Allariz empecemos tamén a ser
un pouquiño empáticos coa economía dos nosos propios veciños. Tuveron a oportunidade de baixar o 10% do recibo da basura e non o fixeron, e agora nos volven a traer, como xa esperamos, porque fan todos os anos, ano tras ano, unha nova subida de auga que francamente era innecesaria, porque falando de milésimas, para os ingresos do Concello tamén son milésimas. Por parte do Grupo Socialista. Dende o Grupo Municipal Socialista de Lei seguimos a defender unha discriminación positiva para as persoas en risco de exclusión ou con serias dificultades para poder sufragar o coste deste servicio público esencial na vida das persoas. Este pleno xa coñece de xeito verbal e por escrito a nosa proposta de tarifa social da auga e saneamento, criterios obxectivos e rebaixas da mesma sustentada nunha norma, é dicir, nunha ordenanza. Por tanto, o noso voto será abstención. Bueno, pues eu así moi brevemente, ¿no? Eu creo que deberíamos deixar de facer demagoxia no que ten que ver coas tasas e cos tributos, ¿no? Porque cando estamos falando dunha milésima, en realidad eso como conxelar, ¿no? Eu quero dicir que si podemos pensar que unha milésima, ¿no? É subir, bueno, pues eu creo que é bastante demagoxia, ¿no? E eu creo que hai algo quizá que non reparamos e que non nos damos conta, ¿no? Cando falamos, e é que o porcentaxe maior dos ingresos que pode ter unha persona e que destina a pago de tasas e tributos non os destina a pagar tasas e tributos municipais, non os destina a algo tan importante como é o IVA, non? Que supón cada día un 21%, no caso máis elevado, en outros casos máis reducido, de todo o que consumimos ao longo de cada día, de cada mes e de cada ano, non? E que supón, bueno, pues que cada familia poda pagar 6.000, 7.000 euros ao ano no que teñen que ver co IVA, cando despois estamos aquí falando da décima, dunha milésima, non? No que ten que ver co agua, e, sin embargo, cando se aprobou por parte do Partido Popular unhas subidas, por exemplo, no que tiñan que vir co IVA e que gravaban de forma tan desastrosa as familias, non se votou en contra, ni se levantou a voz para explicar que eso supuña miles de euros cada ano para cada familia, non? Por tanto, eu creo que debemos ser ponderados a hora de valorar as subidas, as conxelacións e as cargas que teñen as familias no que ten que ver coas tasas e cos tributos municipais. E eu creo que, bueno, no que ten que ver co lixo, faremos un pleno no que traeremos, ademais, a tasa do lixo, e que a traeremos porque, efectivamente, temos que reconsiderar algúns desos aspectos, pero creo recordar que cando se subiu un 30% por parte da Xunta e de Sogama, pois tampouco se levantou a voz en contra dese 30% e fomos poucos os concellos os que, ademais, bueno, formalmente e con diferentes accións intentamos combatir esa subida do 30%, que foi o Partido Popular quen a fixo e quen a aplicou, e ora que pretende, sin ter en conta o resto dos criterios que hai que entrar a valorar a hora de fixar unha tasa, pois unha baixada do 10% sin que eso compense as subidas que estaba facendo hasta ese momento, ¿no? Por tanto, eso traeremos a un pleno no que teremos a oportunidade de debatir sobre este asunto e ver que, efectivamente, por parte da Xunta era demagoxia pura e dura que se estaba aplicando co tema do lixo e moitas falsedades, entre outras cosas, o que fixo que a FEGAN se posicionara de forma clara en contra desta medida que se pretendía arbitrar. E en ese posicionamento non estábamos só aqueles concellos que gobernaba o PNG, sino en concellos que goberna o propio Partido Popular e que goberna tamén o Partido Socialista, non? Por tanto, eu creo que ese pleno será o momento para falar deste asunto. En este pleno que nos toque a aprobar as tarifas do servicio municipal que teñen que ver ca auga e co saneamento e que, como decía, pois están entre esas 16 centésimas e esa unha milésima e, por tanto, que oscilan sempre entre esos baremos. Eso que nos corresponde a aprobar no pleno de hoxe, que por parte do Grupo Municipal do BNG adiantamos, como non podía ser de outra forma, o noso voto favorable. Sí? Sí, por alusións. É unha perda, vamos, é unha pena perder o tono, o sea, porque non é necesario para defender unha postura, pois, atacar o mensaxeiro. O sea, cando falamos de demagoxia e non sei que outros adjetivos que utilizou durante a súa intervención, o primeiro que lle podo contestar é que un demagóxico pode ser facer unha comparanza de impostos que non se deciden neste pleno, que non son de competencia municipal, e que estamos falando de outras cousas e atenden outras cousas para intentar con eso tapar a nosa xestión, boa ou mala xestión,
que nos calificamos de mala e vostedes se califican de boa, pero como é lógico, nosa labor de fiscalización como oposición temos dereito a opinar e non nos parece nin siquiera nin acaecido, nin xusto, nin normal a comparación que se fai entre un tipo de tributos e outro para a prestación de servicios que se fai neste país. É o único que lle quero decir, o sea que, bueno, manteñamos sempre a defensa de unha petición que fago, porque así lo vamos feito dende que vostede é alcaldesa, manteñamos sempre a defensa de manter un debate cordial, intentando fuxir dos apelativos e os adjetivos. Creo que é moito máis constructivo para a nosa cidadanía que entrar a xogar nese xogo que ao final en moitos anos o vivimos e nunca nos levou a mellorar especialmente nada. Parte do Partido Socialista hai alguna cuestión? Bueno, no que ten que ver con isto, eu creo que o que estaba facendo era a carga impositiva que pode ter a cidadanía de Allariz, igual que a de outros lugares, e que, por lo tanto, que eu creo que a hora de falar da carga impositiva ou das cargas impositivas que sufren, en este caso, os cidadáns de Allariz, hai que ter en conta que as cargas impositivas que se producen sobre unha familia, sobre unha persoa, non teñen que ver só co as taxas e cos tributos municipais, sino con outra serie de tasas e de tributos que non teñen que ver coa administración local, pero que sí que cargan gravemente. E eu creo que se demos en conta eso, porque a carga impositiva non se debe só a carga impositiva que ten o Concello, sino a globalidade, en este caso, das administracións, a realidade é que esta carga impositiva que traíamos a este pleno, que ten que ver coa tasa do Servicio Municipal de Aguas e de Saneamento, supón unha milésima, e que, por tanto, eu creo que hai que ponderar as intervencións no sentido de que estamos falando non son dun 21%, como, por exemplo, podría ser o IVA, lo que non estamos falando de subidas do 10%, do 15%, do que sexa, só estamos falando de un 0,3 e unha milésima. Por tanto, eu creo que iso ten a relevancia que ten e que, por tanto, que na práctica totalidade o que fai é conxelar prácticamente a tasa e que, por tanto, iso que intentaba trasladar e o que intentaba decir, e que hai outras cargas impositivas moitísimo máis elevadas que, ademais, o feito de que non sexan impostos directos, senón que sexan indirectos, pois o que fai e que as paguemos todos, independentemente da renda, que sí que gravan de forma importante non só os veciños, pero tamén, por que non decir, o propio Concello, que tamén é finalista e que tamén o fai. Que, por tanto, o que digo é que ponderemos, cando falamos de carga impositiva, que ponderemos as circunstancias, que ponderemos as tasas ou ponderemos o imposto en cada momento, porque sobre a fiscalidade de cada persona ou de cada familia unhos teñen bastante máis que ver que outros. Por tanto, iso é o que me refería e o que quería decir. Procedemos entonces á votación. Votos a favor, vamos a votar por separado, lóxicamente. Votos a favor da aprobación da modificación da ordenanza reguladora do cuadro de tarifas de auga para 2020. Votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Benedó, voto en contra do Partido Popular e abstención do Partido Socialista. E no punto número 9, aprobación da modificación da ordenanza reguladora das tarifas de saneamento para o ano 2020, votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase igualmente cos votos a favor do BNG, voto en contra do Partido Popular e abstención do Partido Socialista. Punto número 10, moción do BNG, aprobar da formación agraria no territorio do GDRD. Ten a palabra o primeiro teniente alcalde e portavoz do Grupo Municipal do BNG, Bernardo Benedó. Bueno, pois bons días, e no que ten que ver con esta moción, como ben saben, Allariz está incluída dentro do GDRD Limia Arnoia, composto por 25 concellos das comarcas da Limia, Baixa Limia, Trabaleza Nova e Allariz Maceda. É un territorio con unha clara vocación agrícola, gandeira e forestal, e neste territorio está sendo unha problemática concretamente na comarca da Limia dunha importante problema de contaminación dos seus acuíferos. Dentro das medidas que se están tomando a cabo, como é a constitución da Mesa da Limia, considerouse tamén no Grupo de Desenvolvemento Rural que era importante crear unha línea de formación específica para os novos gandeiros e gandeiras, e agricultores e agricultoras, e tamén para aqueles que xa están a traballar, na que se dá formación especificamente que axudara a sostibilidade das súas explotacións e das novas que se creen. Neste caso, como é un tema que non compete somente ao Concello de Allariz,
sino que é claramente unha demanda de todos os concellos destas 3 comarcas que sinalaba anteriormente. O que se propón, que se solicita acordar como pleno, como acordo plenario, é que o Pleno de Allariz acorde solicitar a implantación urxente no noso ámbito xeográfico dos 25 concellos que anteriormente nominaba da provincia de Ourense, de ciclos formativos, así como unidades formativas relacionadas co sector agrario e gandeiro, para dar formación ás persoas vinculadas profesionalmente a estes 2 sectores. Así mesmo, o Concello de Allariz acorda trasladar esta petición ás Consellas de Medio Rural e Educación, Universidade e Formación, así como comunicarlle ao GDR 10 Limia Arnoia. Por parte do Partido Popular? Por a nosa parte, xa lle orientamos que apoiamos absolutamente a moción e nos parece, ademais, necesario, porque o futuro do noso rural pasa por eso, que a xente, cuanto máis formada este, cuanto máis posibilidades teña de acceder a esa formación e máis experiencia nese sentido poda acumular, máis le vai a facilitar as tarefas de renovación desta población que vemos que como día a día nos está sangrando e se nos está despoboando o medio rural. Por lo tanto, neste sentido, non podemos máis que estar de acordo e apoiarlo absolutamente. E por parte do Partido Socialista? Nos estamos plenamente de acordo co sentido da moción, parecenos unha boa idea, e facemos unha proposta de engádega que sería que a Deputación Provincial de Ourense poña a disposición desta iniciativa as instalacións da granxa de Valverde para utilizarse, acondicionarse para a teoría e a práctica. Bueno, aí, respecto desta moción que se propón, nos estaríamos totalmente de acordo, pero por coñecemento que temos da situación agora mesmo, esas instalacións foron cedidas a unha asociación dependente de Cogami, por o cual non tería sentido trasladar isto por escrito, porque en realidade agora mesmo a Diputación xa non dispón desas instalacións, que por outro lado pode indicar que reiteradamente desde o Concello intentamos que non accederan para facer un uso delas. A ver se desta vai, porque creo que xa se anunciara fai 2 anos e está pendente ainda de poñer en valor esas instalacións. Supoño que o sentido da votación é o que ten a moción. Manteríase a moción tal e como está para proceder á votación. Entón, votos a favor? Aprobase a moción por unanimidade de todos os grupos. Non hai ni rogos ni preguntas presentadas por escrito, non sei se hai alguna verbal. Non. Sí, eu quero manifestar, é máis non unha cuestión de orden, pero bueno, preferín deixala para rogos. Efectivamente, cando na comisión do pasado mércores, creo que foi, se nos convocou a presentar, bueno, se nos falou do pleno extraordinario, se nos comentou que podíamos presentar as mocións, o que nos extrañou este grupo municipal é que contáramos con tan pouco tempo, porque informóusenos pola mañá e o mediodía xa tiñamos enviada a convocatoria, o cual, claro, limitounos un pouco o tempo para presentar mocións. Sí, sempre se fai a convocatoria o mesmo día da comisión. Xa, claro, por unha cuestión de plazos, que sí que tenemos a precaución e por eso tamén avisamos na comisión do outro día que no pleno de novembro estaremos en unha circunstancia similar, que será extraordinario e non ordinario, e por tanto terá carácter ordinario o pleno extraordinario, e que por tanto se hai alguna moción, alguna cuestión que se intente plantexar ou que se presente plantexar será de orzamentos, claro, que se teña o coñecemento por parte dos grupos xa de que vai a ser así, porque por unha cuestión de plazos, como dimos conta na comisión, é necesario convocar o pleno con anterioridade ao propio día 29, que sería o día que tocaría a partida. Por tanto, barallábamos o 22 ou o 26, estamos pendientes de confirmar aí agora se o 22 ou o 26. Entonces, en principio, bueno, desa forma xa se podemos organizar, porque efectivamente, bueno, é verdade que no que tiña que ver con este pleno eran varias cuestións que concurrían, un ao tema do prazo que había para as mesas electorales e despois estas medidas que salieron por parte da Comisión Delegada de Asuntos Económicos, e ao final todo levou así unha premura no que tiña que ver ca convocatoria da Comisión tamén, e por tanto, bueno, foi así que entendemos perfectamente o tema e procuraremos que non volva a suceder. Bueno, pois se non hai máis asuntos, levantamos a sesión ás 12:01.